Despedimos o mes de Xaneiro dende o Museo de Pontevedra, porque aquí están dispoñibles dúas das exposicións máis populares das Rías Baixas. Así que se queredes coñecer máis sobre estes e outros eventos da fin de semana, estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a senda cultural coa exposición que está ás miñas costas, porque ata o mes de abril o Museo de Pontevedra rende homenaxe á artista pontevedrés Leopoldo Nóvoa. O Museo de Pontevedra colle dende a pasada semana a exposición Leopoldo Nóvoa 1919-2019. Esta mostra naceu con motivo do centenario do nacemento do pintor pontevedrés o 19 de decembro de 2019 e supón un percorrido pola súa historia vital e artística a través de 50 pezas. Dende as súas primeiras obras en Uruguai e Argentina ata a súa estadía en París e Armenteira. A exposición está comisariada por Rosario Sarmiento e estará dispoñible no sexto edificio do museo ata o 26 de abril. No Museo de Pontevedra tamén está dispoñible esta fin de semana a exposición Galaicos, un pobo entre dous mundos. Galaicos, un pobo entre dous mundos pretende dar a coñecer o patrimonio arqueolóxico e cultural de Galicia, e en especial da provincia de Pontevedra. Esta mostra chega a historia da nosa comunidade entre dúas épocas, o crepúsculo da Idade de Bronce e o século VI. Ademais, esta exposición funciona tamén como un nexo de unión entre o Atlántico e o Mediterráneo. Esta mostra divídense en 5 ámbitos cronolóxicos e conta con máis de 60 pezas, obxectos arqueolóxicos orixinais emblemáticos. Ademais, nesta exposición ofreces información sobre algúns yacementos da provincia. Galaicos, un pobo entre dous mundos estará dispoñible no sexto edificio do museo ata 2 de febreiro. Continuamos na capital da provincia, en concreto no Pazo da Cultura, porque ali poderedes descubrir esta fin de semana a exposición O segredo da Ponte do Burgo. O Concello de Pontevedra puso en marcha esta exposición con motivo dos 850 anos da concesión do foro á capital da provincia. O segredo da Ponte do Burgo é unha mostra interactiva e conta cun videoxogo e unha unidade didáctica sobre a historia da cidade. Os que se acheguen ata o Pazo da Cultura esta fin de semana poderán descargar unha aplicación para interactuar cos contidos e realizar un xogo de construción. Ademais, cabe destacar que o protagonista do xogo é un personaxe inspirado no loro Rabachol. A mostra estará dispoñible no Pazo da Cultura ata 2 de febreiro. A última exposición de hoxe titúlase Un soño chamado Soutomaior. En ela poderedes descubrir a versión máis intimista de María Viñals. Un soño chamado Soutomaior aborda os anos nos que María Viñals e o seu marido Enrique Lluria habitaron o castelo de Soutomaior. A mostra está dividida en 4 ámbitos sobre a vida cultural, a familiar, o sanatorio Lluria e as circunstancias da perda do castelo. A exposición, comisariada polo historiador Diego Piai, presenta paneis explicativos para situar as persoas visitantes no contexto da época. Un período no que pasaron polo castelo políticos, intelectuais e científicos protagonistas da historia do século XX. A mostra estará dispoñible no castelo de Soutomaior ata o 29 de febreiro. Os que lle gusten os videoxogos están de noraboa, porque Pontevedra colle dende hoxe o evento Global Game Jam. Pontevedra converterase esta fin de semana na primeira cidade galega a acoller a Global Game Jam, un evento que leva xa 10 anos celebrándose en diferentes puntos do mundo e que é xa unha referencia na creación de videoxogos.
Na cita poderán participar un máximo de 30 persoas e os participantes contarán con 48 horas para presentar unha demo ou un prototipo do videoxogo, o cal será amosado públicamente antes das 7 da tarde do domingo. A Global Game Jam celebrarase esta fin de semana na Casa Azul. Hoxe volveu a capital da provincia o programa municipal de ocio juvenil Noites Abertas. Noites Abertas regresou hoxe á cidade do Lérez e mañá continúa con máis programación para a mocidade pontevedresa. Haberá 3 escenarios principais: o Colexio Froebel, a Casa Azul e o campo de erva sintética. No centro educativo haberá un taller de West Coast Swing, un obradoiro de gravado, de xoiería creativa e de robots de baixa tecnoloxía. Ali tamén haberá tenis de mesa libre, o taller de cestaría e outras actividades. Os que se acheguen ata Casa Azul poderán aprender baile tradicional galego, caracterización e maquillaxe FX e risodanza. Por último, no campo de erva sintética haberá fútbol 7 mixto. Toda a programación a podedes consultar na web noitesabertas.gal. É dun evento que volveu hoxe a capital da provincia a outro que regresará mañá. Xa está aquí a 9ª edición de Pinto e Maragota. Pinto e Maragota volve mañá a capital da provincia. A iniciativa municipal que busca dar visibilidade ao colectivo LGTBIQ+, celebrará mañá unha xornada de formación. O evento terá lugar no Pazo da Cultura dende as 10 ata as 6:30. Alí haberá conferencias a cargo da pediatra Inés del Río, da xurista Ada Otero e da concelleira de Benestar e Igualdade, Paloma Castro. Ademais, haberá tamén a 1:15 unha mesa redonda na que se debaterá sobre a realidade deste colectivo nas aulas. Xa pola tarde proxectarase o documental Noite Guisada. Para rematar a xornada haberá unha charla concerto a cargo de Viruta. O Auditorio C da Fundación de Pontevedra collerá mañá o novo espectáculo de humor de Moncho Borrajo. Moncho Borrajo presentará mañá o seu novo espectáculo titulado Apelo. A expresión apelo fai referencia ao momento no que se monta unha cabalería sen brida, cando se realiza algo sen roupa ou sen taparse a cabeza, ou a tomar unha bebida alcohólica sen mestura. Por iso este espectáculo leva este título, porque é unha proposta que non ten nada que distraia ao espectador e que fala de cousas sinxelas que nos ocorren todos os días. A cita de mañá ás 9 no Auditorio C da Fundación de Pontevedra. As entradas están dispoñibles en ataquilla.com. Pasamos ao teatro e o facemos coa programación de Domingos do Principal. A obra desta fin de semana titúlase Nómades. A compañía Sarope Tulú presentará este domingo en Pontevedra a súa obra Nómades, un espectáculo moi visual, cheo de movimento e de acción. Os actores son Mara Roja, Diego Martínez e Atenea García. A obra durará 60 minutos e está dirixida por Gena Bahamonde. Os que queiran ver esta obra poderán facelo o domingo no Teatro Principal ás 12 ou ás 6:30. Pechamos a senda con música e o facemos co concerto que está a piques de comezar no Pub Bazar de Pontevedra. Cherry Sweet subirás esta noite ao escenario do Pub Bazar de Pontevedra. Este é un grupo de swing que combina música de todos os tempos e de todos os estilos, dende Madonna pasando por Tina Turner e rematando por Beyoncé. O concerto comeza hoxe ás 12 e a entrada é de balde. Wow.
E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón, non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.